son, que fantástico. Sí. O pastor ou pastora que fixo este instrumento sabía moi ben o que facía porque ao momento de soplar xa responde moi ben. Hai outras no Museo de Pontevedra, hai 6 ou 7 no Museo de Pontevedra que están moi ben, pero ningunha soa como esta, é increíble. E gracias á sensibilidade de Carlos, pois, bueno, pois chegou a todos os nosos días algo que se tocaba aquí na nosa tradición e que se perdeu completamente. Polos documentos, non, e pola historia en sí, sabemos que existen moitos instrumentos do pasado, pero é certo que non se poden atopar. E ti dixeches, bueno, pois se non os atopo, eu os construo, os fabrico. Sí, porque non quedaban nas tendas, sobre todo, non? Pero sí, foi como o conto este do Carnix que eu fixeron... Bueno, está aí o Carnix que é espectacular. Collo, por favor, para que a xente o vexa. Mirade que maravilla. Este instrumento fixeno a partir dunha moeda romana, dun sestercio, despois da Guerra das Galias, era como un trofeo onde un soldado o levaba, e foi un traballo de investigación, pero tamén de moita imaginación. Ata que apareceu o primeiro Carnix enteiro do mundo, e convidaron os arqueólogos a probalo. Está en Francia, teño entendido. Está en Francia, sí. E tan só había 23 milímetros de diferencia. 23? Sí. Das túas estimacións, vendo unha moneda. Sí. Eso... Non mo podo creer. Porque non sería vendo Asterix e Obelix, que tamén ás veces hai. Tamén. De feito, o meu cómic favorito. É o teu cómic favorito. Sí, de cativo. Pero sí, porque... A ver, había os de moitos tamaños, pero este que foi o primeiro que apareceu enteiro, porque apareceu outro hai como 3 meses, no sur de Inglaterra. Sabíamos moito deste instrumento, sobre todo por Xulio César, que falaba del, pero non se atopaba. Pero que estás a falar dun instrumento de 2000 anos. Mais de 2000 anos. O primeiro escrito que fala del é cando os celtas invaden o santuario de Delfos, e xa falan de que chegaban cunhas trompetas de guerra, e iso é de 2500 anos antes. Que era o son que estábamos a escoitar antes. É complicado agora tocalo? No, queres que toque algo? Ai, sí, por favor. É que é maxia pura estes sons. Son nosos. Que bonito. Que bonito. Un aplauso, por favor, do noso público, como mínimo. É que un son de guerra, como non? Levábase precisamente nas tropas? Bueno, era un instrumento que se sabe que era bélico para utilizar na batalla, pero os arqueólogos teñen moi claro que tamén era un instrumento de tipo ritual, porque realmente pódense facer moitas cousas con el. Moitas veces pensas, e como soaría, como sería a música de antes? Pero que estes instrumentos son como vías do tren, porque o instrumento é tan sinxelo que non ten nin pistóns, nin furados para tocar, é simplemente que a túa pericia é o que podes facer. E o que sí que tiña unha persoa de hai miles de anos, con respecto a min, por exemplo, é que tiña moita máis pericia da que teño eu, porque a xente, sobre todo, tiña unha cousa que non temos hoxe en día, que é tempo. Claro. Dis que cando fabricas un instrumento non é divertido, que é frustrante. Isto é certo? Moi frustrante. De feito, hoxe veño de traballar no taller porque estou a preparar 3 Carnix, 3 cornos romanos para tocar no Ardelucos no 25 aniversario, e teño as mans, pois eso, moi doridas, sobre todo porque eu non me adico a construir todos os días, e a veces, pois, co ácido ou co soplete, só me queimar un pouco. Entón, bueno, pois para min é un pouco frustrante. Tamén é despois moi satisfactorio escoitalo, non? Claro. Para un instrumento que non se coñece, porque evidentemente, como ti dis, máis de 2000 anos ten o Carnix, non? Recrealo, traelo á existencia da actualidade, canto tempo te leva para tocalo? O primeiro... para tocalo... Cantos anos? É que sigues aprendendo en cada concerto, porque eu sempre digo que os meus proxectos vanse facendo unha sorte de boa de neve, porque cada vez aprendes máis cousas, e moitas veces só as aprendes se tocas en directo, un pouco ca tensión do público. Fíxate. Sí, ca tensión do público. Como nós aquí, non? No directo, bueno, aquí estamos na casa. O que saia, non? Evidentemente, neste set maravilloso. Sí, é contigo un placer charlar. Ai, graciñas, Abraham. Eu estou abraiada, de verdade, porque ti fixeches este Carnix, teño entendido, como traballo de fin de máster na Escola de Música de Cataluña. É certo? Mais ou menos. Mais ou menos. Cando estudiaba no Conservatorio Superior en Madrid, fixe unha trompeta barroca cas miñas mans,
que é algo parecido a isto, é casi o mesmo. E a partir de aí fun quen de construir outros instrumentos, non? Un pouco pola necesidade, porque non tiña cartos para mercar esa trompeta. Ese che digo Antonio Franco? Que che ven á cabeza? Unha trampa todo mortal. Unha trampa? Sí. Que pensas que pode dicir de ti? Non o sei, pero... A ver... A ver, di... Cousas boas, porque é un gran amigo que me axudou moito, e, bueno, pois... Pero estas cousas levo fatal, Mira que eu penso que... Non, xa vexo. Antonio, que dis de Abraham? Son Antonio Franco, o mestre drogadoiro do instrumentos dependente da Deputación Provincial de Lugo, e hoxe imos a falarvos dun proxecto que se levou a cabo aquí no ano 2013, xunto con Abraham Cupeiro. Deseaba construir un corneto para gravar un proxecto, unhas obras que tiña que gravar, uns concertos. Tamén hai que dicir que Abraham é un home con unha capacidades elevadísimas de carácter investigador, que busca enseguida todo o que existe sobre todo. En todo o proceso sempre puxo a confianza en min, co cual é unha cousa que sempre hai que lle agradecer. E además ele é un home moi botado para diante, que dice que sí, que sale, que veña, que isto... Entón, iso é o que dá tamén moito corpo ao facer este tipo de proxectos, non? Esa confianza e dicir, bueno, pois se sale un mal, facemos outro, e xa está, non? É que Abraham ten moi bons cimientos. Se quere levantar unha catedral, non os podes facer nun arieiro, pero é que Abraham ten moi bons cimientos que ven da música popular. Entón, neses cimientos que el ten, que se basou, é un rapaz que ao mesmo tempo, de ser grande, é moi humilde, e esa é a clave do éxito dunha persona. Unha persona demasiado soberba nunca vai chegar a nada, porque vai ser un fanfarrote. Eu xa teño clarísimo que Abraham vai trascender, xa, para mí xa trascendeu. Para mí xa o que fixe hasta ahora xa é trascendental, pero que vai a trascender, pois como trascendeu o Brahms, ou o Vivaldi, ou o Bach, ou calquer outro músico da época clásica. Abraham, Bach, Vivaldi... Hai unha cousa que está claro, que teño moi bons amigos.